Bos días a todos, amigos, dende o meu recuncho de Trevinca. Eu xa vos teño contado, son un ser privilexiado por pertencer a un grupo cultural Nós, a xente do redor, por estar rodeado sempre dos mestres da palabra que niste grupo están a mancheas, e dos que todos os días aprendo algo a pesares da miña torpeza. Pero é que tamén pertenzo a outro grupo punteiro na defensa da nosa lingua, que é o Círculo Poético Ourensán, no que se potenciou en min aínda máis a miña afición á poesía, e donde coñecín a moitos poetas que son hoxe a miña lectura habitual. A quenda de hoxe niste espazo das madrugadas correspóndelle a un dises poetas, ao gran mestre da poesía Xosé Ramón Fernández Morgade, que no número 20 da nosa revista regálanos un emotivo e fermoso poema titulado Discursos de odio, ao que, compartindo plenamente a súa carga filosófica, vou poñer voz. Discursos de odio. Son fisuras na pel do mundo, fracturas que dispersan a beleza do diverso, pedras lanzadas a un lago tranquilo, producindo ondas que devoran a calma, que fracturan a superficie do entendemento. Son lume que queima sen rostro, tormenta que barre os espellos da nosa humanidade, deixando residuos de cinza e murmurios do que poidemos ser. Un eco roto, unha palabra que non é da miña propiedade, senón un berro afilado lanzado pola voz doutro. Non se escoita música no aire, somente un ruido xordo, a demolición dunha ponte, a destrucción dun espello. Cada individuo é un número tachado con un lapis de odio, e a indiferenza é unha ferida sen curar. A rebelión unha bandeira que ninguén quere. Non hai luz nos ollos de quen fala, só un temor prestado, unha ira que non lle pertence, un veleno que toma dun vaso que non é seu. E a única resposta é o silencio. Un silencio que non é paz, senón a voz afogada dunha flor que se seca baixo a carga do odio. Sen embargo, nese silencio a esperanza palpita, a semente escondida na terra crebada que aínda está a tempo de florecer, se aprendemos a escoitar, se permitimos que a empatía sexa a choiva que depura. Moitas grazas, Xosé Ramón. Apertas.